En 2008, o pintor ferrolano Eduardo Hermida, para denunciar o estado de abandono no que se atopaba o seu barrio, comezou unha intervención artística. Co paso dos anos, as meninas de Canido convertéronse nunha recoñecidísima ruta de street art. Hola Edu, que tal? Hola, Esti, benvida. Moitas grazas. Contame, como era o Canido que lembras da tua infancia? Pois era bastante similar a como é agora, porque considero que o tempo está detido no barrio, que parouse na miña infancia e parece que va tan lento que non notas os avances, non? Pero hai unha parte totalmente reconstruída, totalmente nova, que aquí intentamos potenciar e magnificar con todos os murais que vades a veros. Edu, contame un pouco, cal era o contraste entre a aldea agrícola e o Ferrol vello marítimo? A parte agrícola estaba moi vinculada a esta parte urbana que coñecemos o que estamos vendo. Toda a xente que vivía no barrio tiña a súa horta, cultivaba e se autoabastecía da propia produción. Agora está prácticamente abandonada tamén. Entón, a segunda parte desta recuperación urbana que estamos facendo é tamén dentro dese plano agrícola, dese parte de aldea que ten todavía o barrio. Algo moi interesante, por que elexiches as meninas como recurso para poder levar a cabo a túa denuncia? Pois unha pola admiración que sinto hacia a obra de Velázquez, pareceme a obra máis grande da pintura española, pareceme o primeiro cadro da modernidade, ademais había que desconceptualizar a idea de que o arte tiña que estar nos museos, había que rescatalo, sacalo e facelo popular, non? Penso que ao final conseguimos eso que buscamos. Pois estou totalmente de acordo. Continuamos, Edu. Adiante. Cantas meninas diríamos que podemos atopar? Creo que contadas son 415. 415, nada máis e nada menos. E en que consiste o festival? Como funciona dentro do entorno do barrio? Intentamos que o propio barrio sexa o lienzo, o anfiteatro e o propio soporte para a creación. Entón, vinculamos a 200 artistas de diferentes disciplinas para que cada un haga arte utilizando o barrio como inspiración. Contame, Edu, por que este lugar é tan emblemático? Porque é o punto cero, a orixe onde comeza todo a intervención das meninas. Aquí tiña o meu estudio, dende aquí veía a diario, mentras pintaba, como se iba descompoñendo o barrio, como iban desmenuzándose todas as casas. Decidín pintar as primeiras fachadas en compañía da miña filla. O propio festival comeza aquí tamén, con medios máis precarios, un cable, unha guitarra e un aparato de proxección, comenzamos a intervir as propias paredes,
empeza a reunirse a xente e dende aquí crece todo ata contaxiar de ilusión e de esperanza ao resto do barrio. Que bonito.